en nome da Asociación de Actores e Ciencias de Galicia, estamos moderando, organizando esta mesa de traballo que ten un nome bastante significativo, retos actuais, significativo e aquí inabarcable, porque 2 horas para falar dos retos actuais moito tempo non temos. Eu non quero falar moito porque non son eu que ten que falar, así que vou dar paso. Primeiro vai falar Xavier Esteves, que é actor, tamén foi un dos integrantes da mesa de negociación do primeiro convenio colectivo de actores e críticos de Galicia, e vai falar sobre a crise da profesión teatral e os seus oficios, os conflictos laborais e sociais. Unhas pinceladas da súa ponencia que xa se descolgada desde febreiro, xaneiro, fala sobre os convenios colectivos, sobre a crise e a precariedade inherente ao noso sector, sobre os organismos públicos e as súas funcións, sobre se cumplen ou non, e sobre a efectividade social e laboral, nomeadamente o tema do punto dramático do ano. Así que, vou a ver. Hola, gracias por vir. A proposta que nos mencionaron desde a Academia era moi valiosa porque o título que me propusieron, que decidín non tocar a crise da profesión teatral e os seus oficios, conflictos laborais e sociais. E dixen, bueno, con este título podo falar do que me dé a gana, realmente. E dixen, a por ele. Iso é unha arma de doble fío porque, efectivamente, podo falar do que me dé a gana, pero tamén é demasiado amplo para abarcalo con mínimo de rigor. Entón, fixen un esforzo de síntese para elaborar a ponencia. E despois, un momento dado, me comenté que era bo facer un resume da ponencia porque a xente xa tiña ido a ponencia cando veña a coñera. Bueno, vale. É difícil, para mí, moi difícil resumir o xa resumido, pero vou intentar. Vou saltar algunhas cuestións, entre outras claro, porque xa Cristina tamén na súa conferencia abordou algunhas que non teñen nada que engadir, como son os antecedentes, datas significativas no proceso de profesionalización do teatro en Galicia. Ela sinalaba moitos eventos, eu resumiaro en algúns menos, pero bueno, non teño nada máis que engadir. Estou de acordo en eses citos como salientables entre os antecedentes do teatro en Galicia. Entón, directamente vou pasar a falar da crise e a precariedade. A crise, que se inicia en 2008, foi unha desculpa para todo. Facían falta cartos públicos para todas as cousas, previamente se veñan reclamando políticas activas para afianzar as estructuras, ainda frenes do sector, como son as redes, o financiamento, a producción institucional, e xusto nese intre, créase a ADIC, que é a Axencia das Industrias Culturais. Unha idea interesante, a crear unha axencia para gestionar industrias cando as tes. Tamén se dixo na conferencia anterior, naquele momento non existían, realmente, no ámbito teatral. Existían empresas, microempresas, pero non industrias, salvo que, sobre todo por volume, que por volume de producción, por músculo financiero, era o audiovisual. Así que era unha industria incipiente, de todas as cosas, gracias a ter un idioma propio e un cliente como é a TVG permanente. Como eu tiña un volume interesante de producción e investimento, abrindo ademais o paso á venta de produtos fora da autonomía. Pero o teatro estaba conformado sobre todo por pequenas empresas moitas veces familiares que dificilmente podían producir dentro de Galicia dada a xa ter limitada contratación e as tamén limitadas axudas á producción e distribución. Nace, pois, un organismo fantasmagórico sen que se saiba ben nin que, nin como, nin por que, nin como será gestionado, nin que vai gestionar. Plantexo aquí tamén a necesidade ineludible das axudas ao feito teatral e interpela a todos os profesionais para que topemos outras vías engadidas, sempre cando non poñamos o teatro ao servizo de intereses de mecenas que puidan interferir na liberdade creativa. De aí a necesidade de que as axudas teñan carácter público. Necesidade de implicar a sociedade. O teatro ten que ser un feito transversal e a sociedade ten que ser quen demande o feito teatral. Ese espello no que mirarse, interpelarse, chegado o caso, autoalimentarse. O teatro ten que estar incluído no currículo escolar, desde o meu punto de vista. Isto é un problema que parte xa desde a parte máis baixa, máis inicial
da vida das persoas nesta sociedade. Entón, ten que estar incluído no currículo escolar, non tanto como materia de estudio, que se cada tamén máis e mellor, senón como actividade necesaria, formadora, estimuladora da creatividade, da socialización, da empatía, da comunicación, do pensamento crítico e da tamén necesaria capacidade de soñar. As institucións públicas, e nomeadamente a ESAT, deberán ser as garantes da conservación da memoria do noso teatro, este tema tamén se tocou anteriormente, e revivir un arquivo de teatro de Galicia. Levo a algún tempo, Cristina o sabe, defendendo que o ámbito no que se debe producir a conservación desa memoria, pero sobre todo como ferramenta de cara a futuros actores, actrices, directores e tamén investigadores. Eu creo que o escenario adecuado é a ESAT, cando se trata de un ámbito que aspira a ser universitario. Non somos hoxe nada sen o que fomos onte, é moi importante esa memoria, e mañán non seremos nada sen o que somos hoxe. Necesitamos memoria, protexela, gardala e transmitila ás xeracións futuras. Teñen que coñecernos e recoñecerse. A crise do teatro en parte ven dada pola distancia entre a sociedade e nós, e cando digo nós, inclúo a todos os que facemos parte do feito teatral. Lembro que cando eu facía máis teatro, que era entre os anos 90 e os primeiros 2000, a xente enchía os teatros. Acudían en masa, entre outras cousas porque case sempre éramos quen de sorprendelos. Non sabían o que ían a topar, pero sabían que lles sorprendería, xa que ás veces era un monólogo, outras veces unha obra con 20 actores en escena, outras veces era un cabaret, outras veces con músicos, pero sempre había sorpresas. Iso sí, sabían que todos os xoves, ou venres, segundo quen organizara o evento, establecíase un hábito, habería teatro ese día. Aquí había xoves teatrais en Santiago, en outro sitio había os venres. Había uns hábitos que eran fundamentais para a creación de público e desa sinerxia co público. Hoxe resulta-nos ata difícil comunicar cando vai haber unha función de teatro. Curioso agora, na era da comunicación, e cando van, saben o que van a tocar. Case seguro, unha obra con non máis de 4 intérpretes e case sempre non máis de un. No tocante á precariedade, moi salientable un estudo que no ano 2016 publicou a ISGE sobre a situación sociolaboral de actores e bailarines de España, e cito: ao longo do último ano, isto refírese ao ano 2016, agora a situación creo que non fixo máis que empeorar, ao longo do último ano, só o 43% dos intérpretes realizou algún traballo sobre os escenarios ou fronte ás cámaras. Só o 43%. Só un 8,17% cobran 12.000 ou máis euros anuais. De entre os que sí traballaron como actores durante 2015, o 46% fixo durante menos de 30 días ao longo de todo o ano. O 32% dos nosos artistas acreditan uns ingresos globais. Este é un estudo que fixo a nivel nacional, en toda España, pero que, bueno, aquí eu creo que simplemente podemos multiplicar estas cifras na precariedade. O 32% dos nosos artistas acreditan uns ingresos globais, interpretación máis outras ocupacións, inferiores aos 600 euros ao mes, o que os coloca por debaixo da chamada liña da pobreza, que naquele ano estaba situada en 665 euros mensuais. En fin, a falta de estabilidade laboral implica a imposibilidade de crear proxectos a medio e longo prazo, falta de contratacións, escaseza de volumen das axudas, inflación de compañías, xa que é preferible montar unha compañía e poder acceder a unha axuda que ir a longa cola do paro. A autoexplotación, da que tamén se falou antes, implica a caída de prezos, tamén, para ser máis competitivos. E esas dinámicas son perigosas e dificilmente remontables posteriormente. E os salarios se convierten en paupérrimos. Bueno, no referente aos convenios colectivos e outras normas de aplicación, agora mesmo no Estado español hai 5 normas. O Real Decreto 1435-1985 de 1 de agosto, o terceiro convenio colectivo de trabajo para el sector de actores e actrices de teatro de Cataluña, o convenio colectivo del sector de actores e actrices de Madrid, o primeiro convenio colectivo de actores e actrices de teatro de Galicia e o convenio autonómico de teatro de la Comunidad Valenciana.
Son todas normas necesarias que emanan de xeitos diferentes de facer teatro. Cabe preguntarnos o porqué da necesidade dunha norma para cada territorio. As circunstancias que concorren nos distintos ámbitos territoriais distan moito de parecerse, e así podemos atopar un teatro privado vixente durante todo o período franquista na cidade de Madrid que deu unha industria de SEO, así como uns modos de traballo propios ou unha tradición teatral altamente imbricada coa población. Ou desde o campo á cidade no caso de Cataluña, que igualmente producen diferentes xeitos de traballo. Mentres que en outras comunidades como Galicia o feito do teatro profesional propio desapareceu casi completamente durante a ditadura e reinvéntase a sí mesmo unha vez caída esta. Son, polo tanto, normas que nacen ao abeiro de diferentes tradicións, necesidades e xeitos de traballo, pero que non por iso deben deixar de promulgarse. Ainda que non é menos certo que debera elaborarse unha norma de ámbito nacional que cubra aqueles territorios nos que non hai, polas circunstancias que xeixan unha norma propia e que a vez establecen os mecanismos de convivencia entre as distintas normas. Que pasa cando unha compañía vai facer bolos a outra comunidade, por que normas se ten que regir, é dicir, todo isto está certamente un pouco en algúns momentos no limbo e habería que facer unha norma que axudase a convivencia desas normas. Por máis que o primeiro convenio de teatro de Galicia para que escreve motivo de orgullo, este non debe observarse como unha norma inamovible. Os convenios son ou deben ser ferramentas de traballo que teñen que ser mudadas conforme as circunstancias o requiran. Non deben, sen embargo, na miña opinión, ser modificadas ao chou, sen criterios sólidos, os consensos e motivacións obxectivas. Despois de falar con todas as partes para a elaboración desta ponencia, as partes que asinaron o convenio, tanto foron a Asociación de Compañías, a Asociación de Actores e a GADIC, que, por suposto, os sindicatos maioritarios, atopei un consenso en que o convenio de teatro de Galicia está en plena vixencia, pero que compre reformado e renegociado, pero non unha emenda á totalidade, foi longamente, xa que cada coma, foi longamente debatida e negociada no seu día, senón que compre unha actualización permanentemente consensuada, tendo presente sempre que o mellor acordo é o que non satisface plenamente a ninguna das partes, pero deixa a todas o suficientemente cómodas para evitarlo. Enormemente relevante é a reactivación permanente da Comisión Mixta Paritaria como órgano de fiscalización, consulta e negociación, especialmente nun colectivo que, polas súas peculiaridades, nunca conta con comités de empresa. Tamén, durante ese período que previo a elaboración desta ponencia, esas entrevistas que tive coas partes, me parece incomprensible e nociva a distancia que atopei entre a Asociación de Compañías e a Asociación de Actores. Fago, por tanto, desde aquí un chamado para que se normalicen e se estimulen estas relacións. Nunca nos vai ir ben aos actores se non lle vai ben as compañías, nunca lle vai ir ben as compañías se non lle vai ben os actores. É un matrimonio ineludible, inevitable e, ademais, moi necesario. Dando outra pirueta, pasamos a falar dos organismos públicos e as súas funcións. Me quedan 3 minutos. Bueno, pois, córtame cando veas función. Xa na época nética, desde que habitamos referimos a existencia dun teatro profesional, ao financiamento do teatro viña dado por Estado. Igualmente, imprescindible en actualidade, máximo cando as actuais concorrencias de público interese queda se achegan a aqueles. O teatro debe ser, por lo tanto, considerado como un servizo público. Un ben público espectador como receptor ou beneficiario dun servizo público, e non tan só como target económico dunha empresa privada. As administracións públicas deben velar pola formación e xeración de público, pola defensa do patrimonio material e material teatral, pola promoción dos clásicos universais e, no caso das autonomías, pola promoción dos autores originarios destas, así como da cultura e os idiomas propios das mesmas, sen por isto deixar de traer formas alleas de entender o feito teatral, dando así cabida ao enriquecemento cultural do país. As EMADE deben velar pola promoción dos novos talentos e ao tempo deben ser quen de non esquecer os vellos, vivos ou non. E cando falo de talentos non me refiro só aos autores, senón a todos os profesionais implicados no tecido teatral. Deberá tamén ser función das administracións a estimulación do emprego no sector, tanto desde os ámbitos públicos como privados. Está habendo un deixamento no cumprimento destas funcións, nomeadamente no caso do Centro Dramático Galego, toda vez que este deberá ser a punta de lanza de todas as atribucións anteriormente descritas. A modo de comparanza, nos últimos 10 anos, producíronse 110 contratacións de artistas en escena,
contra nada menos que 372 contratacións nos primeiros 10 anos de existencia do CDG. Sin entrar na duración dos contratos, que en algúns momentos chegou a ser anual por concatenación de contratos, e agora son ata quincenais. Esa disminución constante non só supón unha importantísima perda de postos de traballo, un 94,8% entre anos e máis o que menos contratacións se deu, un 86,8% menos de contratacións se nos referimos ao último ano, do 2018-2019, que cando fixen esta polémica. Tamén supón un volumen elevadísimo de postos de traballo que deixaron de xerar as relacións e incrementos que se supón debe haber unha institución sana. A caída da contratación non se reflicta só ao traballo electoral, senón a todos os socios relacionados co fitotetrail que, a súa vez, xeran tamén moitos postos de traballo directos. Conflictividade laboral e social. A día de hoxe, e en referencia ao título proposto pola Academia Estar durante para a presentación da exposición, afortunadamente en Galicia non temos constancia dunha salientable conflictividade laboral, salvo no tocante ao citado CDG e a marcada inestabilidade do sector da que xa falamos anteriormente. En Galicia, ata onde nós temos constancia, as compañías privadas cumpren o convenio de teatro, con moitos esforzo, é verdade, pero maiormente se cumpre. No caso do CDG, no ano 2012, a Agadic decidiu unilateralmente deixar de cumprilo e implementar unha drástica baixada de 5% nos salarios de todos os actores que traballaban no mesmo en seguimento do feito pola Xunta de Galicia para todo o seu persoal. Isto, debido, entre outras cousas, á escasísima contratación efectuada polo organismo, non tivo maior repercusión social ni moito menos mediática, pero sí sentou un perigosísimo precedente e supuso unha declaración de intencións con respecto á consideración do que o convenio de teatro da institución e propios sectores le decían ao goberno que efectuou tal apropiación. Outra importante fonte de conflictividade no caso do CDG é o sistema de selección do persoal artístico. Do mesmo xeito que se fai nas compañías de teatro públicas ou privadas de todo o mundo, no CDG, desde a súa creación, a decisión sobre quen debía actuar e o método de selección das actrices e actores dependía do criterio do director do espectáculo a producir. A partir da data de creación da Agadic, e en base a un criterio legal errado, iniciouse un novo sistema de selección asimilable ao establecido para o persoal laboral da Xunta de Galicia, a saber, unha selección aberta a que poden concorrer todo aquel que se presente e que cumpre os requisitos establecidos pola orden publicada a tal efecto en cada ocasión. Visto así, que para unha ollada non afita a práctica teatral, este podría parecer un xeito moi democrático de selección de persoal. O certo é que este xeito de facer as cousas, en primeiro lugar, arrebata ao director do espectáculo a que debe ser a súa primeira decisión artística, toda vez que a idoneidade dun actriz ou actor para un determinado papel non é nunca un parámetro objetivo, e nesa subjetividade reside a vertente artística e creativa. Este argumento por si só deberá ser abondo para que alguén con coñecimento do medio dé a marcha atrás nesa insensatez. Lonxe disto, pretendeuse dar cobertura legal á mesma e só en determinados casos conceder aos directores a capacidade de elección de un ou dous intérpretes arguindo a excepcionalidade da idoneidade. Como cabía agardar, esta acción produciu diversos efectos adversos, posiblemente un dos máis importantes a hora de producir espectáculos de calidade foi a negativa dunha relevante parte da región, que me atopou, a concorrer a ese tipo de convocatorias. Ademais das anteriormente citadas, outra razón de peso para a non concorrencia é, sen dúbida, a falsidade do sistema, ademais da non menos grave incerteza xurídica que supón. Explico. Falsidade dado que se o que pretende o procedimento é poñer en pé de igualdade a todos os concorrentes, terían en primeiro termo que poderse medir cuestións subjetivas, que, como se expliquei, non é o caso. En segundo lugar, dito sistema tan presuntamente transparente e garantista non contén ningún mecanismo que poida impedir que, no caso de que un director queira contar con un intérprete en particular, contacte con este e lle propoña que se presente á proba para deste xeito cubrir o trámite legal. Esta posibilidade daría como resultado que o director seleccionaría a quen decidiu seleccionar e, para iso, mobilizaría en vano a todos aqueles intérpretes que se presentan a esa proba coa esperanza falsa de ter alguma posibilidade de cambio. En realidade, esa decisión se estaba previamente tomada, independentemente de que se presentase e de como se realizase esa proba de selección. E, polo tanto, un sistema que objetivamente falsea mesmo a súa propia razón de ser. Algo semellante acontece con interpreta legal. En definitiva, a norma dinos, se estou rebatando, que basicamente que o persoal laboral da Agadic terá que ser tratado conforme establecido no convenio único do que queda expresamente excluído pola lei o persoal artístico do IGAI, organismo do que, como xa evidenciamos, o herdeiro é herdeiro en dereitos e obrigas a Agadic, así como o persoal que presta os seus servicios na mesma, e o seu persoal laboral non sufrirá alteración alguna das súas condicións laborales. Isto está todo recollido nas leis e as normas que rigen a Agadic. Razóns polas que, desde o meu punto de vista, así como desde o que algún estudioso xurista ha consultado, non se dá circunstancia alguna de que justifique que o personal artístico da Agadic deba ser seleccionado como o resto do personal laboral da Xunta de Galicia, acción que, por outra parte, podería ser mesmo contraria á norma, como te explicamos. Non se disto, segundo o decreto 150/2012 do 12 de xullo, polo que se aprova o Estatuto da Xencia Galega das Industrias Culturais,
Entre as funcións do director do Departamento de Producción Teatral está de seleccionar, contratar compañías artísticas e produtoras encargadas de producir cada espectáculo programado, facer a selección e o contrato dos artistas para aqueles espectáculos que o requiren e xeral xestionar o programa de actividades culturais do centro dramático. En calquera caso, faixe evidente a necesidade de adaptar as normas que regulen o funcionamento do CDG a realidade do circuito teatral para que non reste marxe de erro posible nin interpretacións estrambóticas que den como resultado dos comportamentos tan sumamente erráticos como os vividos pola mala aplicación destas normas durante aproximadamente os últimos 10 anos. Teño dúas páginas, unha de conclusións e unha de referido a COVID. Bueno, é que estamos moi comprimidos. COVID-19. Non quixen presentar por escrito unha adenda específica a miña ponencia sobre a COVID, porque non desearía que este tema, que agora mesmo ocupa todo, impedise observar con claridade as cuestións que xa levaban anos antes da pandemia sendo parte da nosa realidade e que agora a COVID non fai máis que agravar. Non podo, en calquera caso, concluir esta intervención sen facer unha referencia a isto, xa que, aínda que presupoñemos que se trata de algo temporal ou que superaremos un lapso razonable de tempo, o que nos trae esta praga non fará senón engadirse aos problemas previos. Entre tanto, compre sinalar que as medidas económicas que se veñen de adaptar para a protección de empresas e traballadores de moitos sectores non está sendo de aplicación, na maioría dos casos, no noso sector. Así vemos que se están a adoptar iniciativas para ajudar a empresas e traballadores mediante os ERTE, medidas que no noso sector case nunca son de aplicación. Os nosos contratos xa eran precarios e efémeros antes e agora as empresas non poden mandar a ERTE a un traballador que ainda non tiñan contratado, pero que pensaban contratar. Esa contratación non se fixo nin se fará. Ese traballador quedará totalmente exposto e desprotegido. O mesmo sucede coas axudas a autónomos por cese de actividade ou por unha futura novedosa e próxima cotización por tramos, toda vez que a inmensa maioría dos traballadores do sector o son por conta allí. Resultado, as xa estimadoras cifras anteriormente expostas de desemprego, precariedade contractual e pobreza, temos que engadir este convidado a COVID, que ainda por riba anula as xa escasas perspectivas laborais. Nunha situación así, cabería agardar unha reacción contundente por parte das administracións en axudas excepcionais directas ás empresas para poder favorecer as contratacións, a producción, a exploración de novas vías de xeración de emprego, así como axudas aos profesionais do sector que non poden acceder ás axudas anteriormente descritas pola peculiarísima idiosincrasia do noso traballo. Revélase tamén a necesidade de que as administracións competentes faciliten, promovan e financien a realización periódica de aqueles tests COVID-19 que aporten máis fiabilidade e rapidez e palíen a realidade de que neste traballo resulta imposible a implementación entre os traballadores de outras medidas de seguridade tal que son a distancia de seguridade e as máscaras por razóns. Conclusións. E xa prometo que non. Revélase como necesaria a reactivación da mesa paritaria que promoverá unha renegociación de determinados aspectos a título de actualización do primeiro convenio de Teatro de Galicia. Igualmente necesaria é unha maior e mellor comunicación entre as dúas asociacións profesionais de Teatro de Galicia, a Asociación de Actores e a Asociación de Compañías, e de ambas coa Administración. Recordando sempre que unha das principais virtudes do presente convenio foi que non satisfixo plenamente a ninguna das partes, pero tampouco deixou a ninguna plenamente descontenta. E non hai mellor indicativo de que aí se atopa a maior economía. É necesario reactivar a economía do sector teatral con maior e mellor implicación das administracións no que atinxe axudas directas, redes de contratación e axudas excepcionais aos traballadores en tempos de pandemia. Revalorización das convocatorias de axudas públicas da trayectoria das empresas e do persoal contratado, así como do volume de contratación, a duración da mesma nos proxectos e, en fin, da estabilidade laboral e higiene. Creación e mantemento de espazos de producción públicos. Retomar tamén iniciativas abandonadas tal que eran as compañías de teatro residentes en condicións dignas en diversos concellos. Urxe a racionalización dos sistemas de selección do persoal artístico no Centro Dramático Galego e para isto cumpre unha remodelación da normativa vigente para evitar diferentes interpretacións e garantir a independencia artística dos creadores, nomeadamente os directores, pero en tanto esta non será, é imprescindible cumprir a lei e deixar nas mãos dos directores de escena a selección artística das súas montaxes. Tamén resulta imprescindible aumentar os orzamentos do mesmo e a súa taxa de produción e contrato. Estamos por comenzar. Gracias. Gracias, Xavier. Despois falaremos destes temas que propuxo, que son ben interesantes. Agora é o turno de Marta Núñez, ela é a programadora do Concello de Vigo. Pregúntase na súa ponencia sobre espacios de exhibición, sobre se hai vida máis alá da Rede Galega de Teatros e Auditorios,
sobre os programadores, a súa formación, sobre os orzamentos en grandes cidades, en vidas, sobre as filosofías do espazo, dos espazos, e hai filosofías en todos os espazos de programación, se os programadores poden permitir pensar que programar, para que programar, que objetivos ten esa programación e que criterios seguir. Reflexiona tamén sobre o mercado teatral e da importancia das feiras. E dá un dato, que supone que dirá, como vou decir eu, no ano pasado, no primeiro semestre deste ano, primeiro semestre de 2020, só 5 espectáculos contaban con 4 funcións programadas como mínimo. Dos 151 espectáculos que se programaron na Rede Galega de Auditorios neste primeiro semestre, que evidentemente non se puideron cumplir esas programacións porque pasou o que pasou. Así que, máis, nada. Bueno, pues a mí pasou un pouco o que contaba un compañeiro, ¿no? Que cando me chamaron da academia para falar o título de as programacións teatrais en Galicia, pues, imaginade, ¿no? 15 minutos. Bueno, eu fixen unha pequena presentación, tendría que facer unha pequena presentación en PowerPoint. Eu utilizo software libre, non é PowerPoint. É a primeira vez que fago pensaba facer 4 diapositivas e a ir utilizando de vine arriba e acabé con 25, con efecto, bueno, é unha friki presentación, xa vos aviso. Bueno, pois os espacios de distribución en Galicia. Galicia conta cunha división administrativa peculiar en canto a disgregación e dispersión de poboación que conforma unha estrutura de 313 municipios. Ni moitísimo menos, cada un destes municipios realizan programación e contan con espacios nos que poder exhibir espectáculos de artes escénicas e atopámonos con moitos municipios pequenos, algúns sen ningún tipo de estrutura física, outros con pequenas casas de cultura e pequenas poboacións con grandes teatros, así como grandes poboacións con teatros e auditorios. Outra das peculiaridades en canto á situación da nosa contorna é a división en parroquias. En Galicia temos 3.778 parroquias e moitas delas sí que contan con as súas propias infraestructuras de maior ou menor envergadura, que en alguna medida forman parte do núcleo de actuación en moitos casos superan as expectativas en canto a tamaño de moitos concellos un pouco máis grandes. A día de hoxe non existe, ou polo menos eu non atopei, un censo de espazos de exhibición de artes escénicas en Galicia, pero sí que nos podemos facer unha idea, ainda que non demasiado exacta, observando distintas fontes e comparando a información. Por exemplo, na página web de Rede Escena, que gestiona a Rede Española de Teatros, Auditorios, Circuitos e Festivais de titularidade pública, aparecen 55 espacios en Galicia, tanto públicos como privados. Na maioría son espazos que pertencen á Rede Galega de Teatros e Auditorios, aparecendo algún máis como o Teatro Colón, o Palacio da Ópera ou a Conexión da Coruña, o edificio de servizos múltiples de Colleredo, o Auditorio Carmen Estevez de Vilalba, o Auditorio da Cultura de Rivadavia, bueno, tantos máis. Destes 55 espacios que aparecen en Rede Escena, tan só 13 pertencen como membros de seu a Rede Española de Teatros e Auditorios. O sea, en Rede Escena aparece como unha especie de catálogo de teatros e auditorios, pero membros da propia Rede Española de Teatros, pagando a súa cuota a membros de seu, son 13, simplemente. Ainda que moitas veces tendemos a pensar que os espazos que pertencen á Rede Galega de Teatros e Auditorios son os que son, a realidade é que hai outras moitas infraestructuras que realizan programacións máis ou menos estables e que, polo tanto, sí que teríamos que considerar. Se ben é certo que temos moita máis información sobre os espazos adheridos, é doado acceder ás programacións que cada semestre se colgan no portal de Galescena. Incluso podemos ver orzamentos de inversión de cada espectáculo, tanto por parte dos concellos como de Galicia. Neste momento hai 42 administracións locais que están adheridas á Rede Galega de Teatros e Auditorios, un total de 45 espazos. Por provincias, aí está.
Por provincias, os espazos que están dentro da Rede Galega de Teatros e Auditorios, vemos que a maioría están na provincia da Coruña, seguido de Pontevedra, Ourense e Lugo. Como dicía anteriormente, he doado caer no pensamento de que os espazos de exhibición que hai en Galicia son os que pertencen á Rede Galega de Teatros e Auditorios. Moitos pensamos que máis alá da rede non hai nada. Pero nada máis longe da realidade. Para empezar, na Rede Galega só están os espazos de titularidade pública. En canto a salas privadas, os datos que ofrece Galescena son os referentes á Rede Galega de Salas, no que están adscritas, no momento que confeccionei isto estaban 5 salas, 2 en Coruña, que era Teatro Andamio e Sala Gurugú, e 3 na provincia de Pontevedra, que era Ártica, Ensalle, Vigo e Ingrávida do Porriño. A Ingrávida pechou hai moi pouco. Outro dato que nos pode dar algunha pista sobre os concellos que realizan programación son os das entidades que se inscriben no programa Cultura no Camiño, aínda que en moitos casos tratase de entidades de poboación sen espazo físico, xa que neste programa se poden realizar actuacións escénicas na rúa. Na última edición de Cultura no Camiño houve 106 inscritos. Ben, pois con todos estes datos que fui intentando recopilar, fixe unha especie de estimación como a man alzada de que hai aproximadamente uns 112 espazos nos que se está espazos ou sitios en Galicia que se están facendo programacións de teatro, ben de rúa ou ben en espazos pechados. Partindo deste debuxo, chegamos ao tema que nos ocupa. Como se programan estes espazos, cal é a realidade de cada programación, con que medios humanos, técnicos, económicos e infraestructurais contamos. Pois a resposta sinto non poder dala como única, xa que, como comentaba ao principio, o traballo de programación é moi diferente dependendo do tipo de organización na que se traballe. Non sei por qué. Aí está. Isto era de antes. Por un lado están os espazos públicos e privados, os menos, xa que a maioría de programación cultural en Galicia é de carácter público. Por outro lado está a estrutura orgánica e humana. Atopámonos con estruturas medianas ben definidas, con cargos directivos ou persoal técnico cualificado, que dispón dun equipo humano para desenvolver estes traballos, pero tamén estruturas na que o programador chega por casualidade ou son auxiliares de cultura, administrativos, que por razóns de necesidade dos servizos terminan realizando funcións de programación. Moitos deles de forma magnífica, tendo en conta os medios e a formación coa que contan. Por outro lado, eso era o que decía. Como son as programacións dos distintos espazos en Galicia? Pois depende. Depende tamén dos orzamentos. Temos orzamentos grandes en sitios máis ben pequenos e orzamentos moi baixos en concellos moi grandes. Tamén depende das dotacións dos espazos, dos equipamentos, do persoal técnico. Son tantas as variables que influen no sentido da programación que podría levarnos varios congresos de varios días e nunca acabaríamos de falar nin resolver a casuística da programación cultural. E, por último, o máis escaso é a filosofía do espazo, que moi poucas veces se ten. Que facemos, ou que queremos facer, para quen, cales son os objetivos, que criterios queremos marcar. Moitas veces non é unha cuestión de bons ou malos criterios, porque, por desgraza, na maioría dos casos, a realidade nin sequera permite chegar a formular o básico da programación. Que, para que, como e por qué. Por último, non podemos obviar as realidades que rodean a propia situación do espazo do mercado teatral, que se está a facer, en que datas programamos, en que datas se xiran, que programación temos na nosa contorna, facemos todos o mesmo ou queremos diferenciarnos? Aí estamos. De que depende, non? Da xestión pública, que está hablando. Se xestión pública ou privada, recursos humanos, recursos técnicos, recursos económicos, infraestructuras e contorna. E a cousa empeza así. O alcalde, concelleiro de Cultura, presidente da Diputación, fala dos espacios públicos, ten cartos, ten ganas e quere concebir o seu gran proxecto. Un teatro... Ai, que pena.
un teatro auditorio sala. Despois do correspondente tempo de sextación, este o alcalde embarazado do seu espazo. Poñémoslle nome Auditorio Municipal de Vigo, Teatro Rosalía de Castro, Teatro Municipal, Sala Bahía, etc. O que máis nos guste. Preparamos a canastilla, con persoal, con dotación técnica, con partidas orzamentarias, e tomamos decisións. Isto sería o ideal. O normal é que se faga, despois de dar a luz, o espazo este aí e todavía non sepan que queren facer, nin con que persoal ou que cartos van contar. Entón temos as redes de exhibición, que é unha boa forma de participar nas programacións e ver que se está cocendo, non? Temos redes de exhibición local, pasando un pouco mal por outro lado. Que queremos facer, para que queremos facer, cales son os objetivos, que criterios, que se está a facer, en que datos queremos programar, que hai na nosa contorna, queremos facer todos o mesmo ou queremos diferenciarnos. E de súpeto chega ao mundo, o pequeno ou grande teatro e auditorio. E temos as redes de exhibición. Por un lado están as redes de exhibición locais. En Galicia prácticamente non existen, ou penso que non existe ninguna. Houbo no seu día o programa Vigo Escena, que se desenvolvía en Vigo, que era un programa de teatro, un circuito de teatro por barrios, no que as compañías se inscribían e tiñan aseguradas 6 funcións ao ano en distintos espazos do concello. Pois, en Vigo hai bastantes barrios e parroquias que teñen espazos bastante bons de auditorios con dotación. Pero, como digo, creo que en Galicia non existe. Se dá moito en grandes áreas metropolitanas, en Madrid, Barcelona. Despois están as redes provinciais, que en Galicia temos as 4, se pode chamar redes algunha, que está a rede da Deputación Provincial da Coruña, a rede provincial de Espazos Culturais de Ourense, o Pontegal da Deputación Provincial de Pontevedra, e Proscenio, que é o programa de teatro profesional da provincia de Lugo. Non me vou estender, tedes todo como funcionan estas distintas redes no que mandei que está publicado. E despois están as redes autonómicas, que é como a rede estrela, a rede galega de teatros e auditorios. Como comentei antes, son 42 administracións que forman parte, con 45 espazos. Hai un total de 18.496 localidades, 411 localidades de media por espazo escénico. E despois está as redes estatais, non hai unha rede estatal como tal, pero sí que está a Rede Española de Teatros, Auditorios, Circuitos e Festivais de titularidade pública, que realmente é unha asociación. E logo está o programa Platea, que é gestionado polo INAE. A través do plan tamén se poden facer programacións de compañías que estaban fora de Galicia. Entón, imos analizar un pouco así por riba o funcionamento da Rede Galega de Teatros e Auditorios. A Rede Galega de Teatros e Auditorios divide os espazos en 3 tipos, A, B e C, polo número de habitantes do concello. O curioso é que nunha mesma rede poden convivir un auditorio, por exemplo, Ourense cun auditorio de casi 1000 butacas e Vigo cun auditorio de 285 butacas. Están convivindo na mesma rede coas mesmas características. Entón, realmente funciona esta rede. No primeiro semestre de 2020 se programaron 151 espectáculos a través da Rede Galega de Teatros, de 113 compañías e artistas diferentes. Como dicía antes, alentaba Diego, a maioría das compañías que entran teñen unha función, que se programa a través da rede. 5 funcións a cada moi poucas. Isto que quere dicir? Hai un endoxenismo moi grande de moitos concellos que acaban programando a compañía do seu concello, que o alcalde fala con este que fai un contacontos e que se acaban programando pola rede, e ao final acabamos con que hai un montón de espectáculos que se programan a través de rede, pero que realmente non funcionan como rede porque non consiguen xiras.
Entón, temos espazo. Es que non sei onde le tengo que dar. Temos orzamento, temos dotación técnica e humana, e agora que? Pois agora podemos ir, por exemplo, a unha feira para poder ver moitas cousas en moi pouco tempo. É unha forma de facer unha programación. E aí estamos. Por exemplo, en Galicia Escena Pro. E aí estou eu. Son ferramentas útiles as feiras? Pois un 35% dos espectáculos programados en Galicia a través da Rede Galega de Teatros e Auditorios son de obras amosadas nalgúnha edición anterior de Galicia Escena Pro. O sea que a resposta é que sí. Me funciona máis dándolle así en plan antena. Bueno, e agora temos un espazo, temos cartos, temos persoal, fomos a ferias, que facemos? Que programamos? Alguén sabe a onde teño que disparar? Pois un caso práctico. A programación Vigo Cultura, que é a que xestiono eu. Eu levo 20 anos como técnico de actividades culturais e educativas do Concello de Vigo e 10 ocupándome da programación Vigo Cultura, que é a programación de artes escénicas do Concello. O Auditorio Municipal entrou na rede no ano 2007, pero no 2008 pechouse para facer unha reforma que foi moi importante e a partir de 2010, no 2008 collín eu a programación e a partir de 2010 xa empezamos a facer programación de modo regular. O sinto, Non sei por que non vai. Esta parte era máis importante que se vexa en diapositiva. Bueno, aquí temos a reinauguración do auditorio no ano 2010. Ao principio, pois empezamos cunha programación moi modesta, intentamos que fose coherente e, sobre todo, apostamos pola creación de públicos. O primeiro que tivemos que facer, e que creo que é o que hai que facer en calquera programación, analizar a contorna, onde estamos, con que contamos e que queremos. Os que están por internet teñen que estar aburríndose moitísimo. Entón, a contorna. Pois estaba o Teatro A Fundación, o antigo García Barbón, que facía un tipo de programación máis comercial, sobre todo de compañías de fora de Galicia. Estaba o Teatro Fraga, que, o xestionaba a Caixa Galicia, facía un pouco de todo, facía moitas sesións, moito cine, anteriormente fora cine. Estaba o Teatro Arte Libre, que estaba xestionado por Roberto Cordovani, era un pouco máis tipo cabaret. Estaba o Teatro Ensalle, que era unha programación un pouco máis alternativa, máis contemporánea. Estaba o Auditorio Mar de Vigo. Ese non estaba no momento no que collín eu a programación, pero incorporouse hai pouco. Se fan sobre todo musicais, cousas de máis grande formato, concertos. A Sala Ártica, que tamén se uniu hai uns aniños a Vigo e que se centra sobre todo en ofrecer posibilidades ás compañías para que poidan actuar ali. Están facendo un traballo fantástico. E o Teatro Aforo, que é máis pequeniño, fai cousas de máis pequeno formato. O Teatro Fraga e o Arte Libre desapareceron, isto é co que contamos. Entón, que quedaba? Pois quedaba un sector que non se programaba, que naquel momento non se programaba, que era sobre todo o teatro galego. Entón dixemos, pois vamos a incidir no teatro galego ou en compañías
de fora de Galicia, pero que fan teatro que non ten cabida en ningún destes outros espazos. Pouco a pouco, subiu o orzamento, reduciuse a duración das tempadas polas actividades e costumes da poboación, ampliáronse as datas da programación, en principio se apostou polo público adulto para os venres e os domingos para público familiar. Nestes momentos estamos programando tamén os sábados. En breve, se todo sigue así, a ver que pasa coa pandemia, pero a nosa intención é empezar a programar tamén os xoves. Entón, despois de algún tempo, conseguimos o que para min é a clave de toda a programación, que é definir unhas liñas estratégicas básicas das que parte calquera programación e que en Vigo decidimos que fosen estas. Vou lendoas porque senón... Primeiro, a formación de públicos, especialmente a infancia que é o público do futuro, a captación de novos públicos, aí está, con cousas atractivas de ver, divertidas, diseribles, que atrapen aos espectadores e que se neren unha nova necesidade neles de ir ao teatro. A fidelización de públicos, xa que temos detectado a través das enquisas que facemos aos espectadores que van, que hai xente que vai a Vigo Cultura semestre tras semestre. Entón, iso amosa que a liña de programación atrae, polo que debemos seguir apostando por unha continuidade que manteña aos públicos existentes. Ofrecer novas experiencias a públicos que están máis consolidados, introducir novas liñas artísticas máis contemporáneas sen chegar a disciplinas máis alternativas que terían o seu espazo no teatro ensalle, e completar a programación con disciplinas que van máis aló do teatro, música, danza, circo, monicreques, maxia, intentar achegar unha oferta ampla e variada. Colaboración con entidades intrínsecamente relacionadas coa programación de artes escénicas a través da asignatura de protocolos de colaboración coa ESAZ ou co IES Audiovisual de Vigo, e colaboración con compañías e artistas profesionais da cidade ofrecendo a posibilidade de realizar as estreas dos seus espectáculos no Auditorio Municipal dentro da programación Vigo Cultura. En definitiva, ofrecer aquilo que non se ofrece noutros espacios da cidade e enganchar o público a través dunha programación variada, atractiva e de calidade. Este é o exemplo de como realizamos a programación en Vigo, que non é ni o modelo ideal, ni un modelo máis, o que nos pensamos que deberíamos facer, pero que non quero decir que sexa o modelo ideal de como se fai unha programación. E, bueno, esa para rematar a friki presentación, a ver se vai. Bueno, isto iba con música, pero... xa está. Pues moitas gracias, Marta. Aplaudide. De paso tamén aplaudimos a Xavier, que antes non te aplaudiste. Sí. Agora vimos coa presentación de Laura, que ten o suxestivo título Por un teatro inclusivo. Eu, se me permito, non vou falar porque me parece que o importante que faledes vos. Sí, creo que, e porque sou consciente que non che pasei unhas liñas do que iba a dicir hoxe. No, teño aquí un resumen, pero se me pone a falar... Non te preocupes, a mí pasou un pouco ao revés de Xavier e Marta, porque eu sabía que, bueno, que no artigo que intentei facer máis alá da inclusión estaba sendo un pouco universal, un pouco obxectiva, intentei non ser, non? E como o que me considero é creadora ou actriz, son titulada superior en arte dramático na Escola de Vigo, por riba de todo, pois creo que a veces no concreto está universal. Entón, vou falar de min e vou vos contar aquí un pouco unha perspectiva máis subxectiva e remito vos tamén os datos do artigo que poden ser un punto de vista máis interesante igual para vos. Eu son Laura, son de Ourense, agora mesmo non temos política social, política cultural, nin política sanitaria, nin política, por decirlo de alguna maneira. Pero tiven a sorte de medrar facendo teatro na Casa da Xuventude de Ourense. Para que non coñeza, a Casa da Xuventude de Ourense estaba situada na rúa Celso Emilio Ferreiro, número 27. E digo estaba porque agora o único que queda dela é a institución.
estructura arquitectónica, un recordo do que foi motor da cultura en Ourense durante máis de 30 anos. Eu con 12 anos, unhas compañeras do colexio dixeronme que as acompañara. Ese mesmo venres aprobaron unha clase de teatro con Mónica Sueiro. Entrei sen agardar nada, nin que me gustara sequera. A miña autoexpresión artística reducíase ao Art Attack, Art Attack, Alfanova e Diseña la Moda, que por aquela era como el boom total. Nunca practicara nada relacionado co teatro. Ou quizás sí, cando me castigaban no meu colexio me obrigaban a rezar todos os días a oración por megafonía para todo o centro educativo. Todos os seguintes venres iría eu soa, así moitos venres que se converteron en 2, 3, 4, 7 días a semana antes dunha función, antes dunha acción de rúa, antes dun plan de dinamización de bibliotecas, o que fora. E cheguei á mocidade e descubrín que a Casa da Xuventude de Ourense non era só un lugar para a creación escénica. Alí colaborábamos, impulsábamos e realizábamos semanas enteiras dedicadas ás artes escénicas, maratóns de 24 horas, concertos, accións de rúas, na universidade, nas aldeas, encontros interxeracionais, todo. Benito Losada, o director da Casa da Xuventude, faleceu no 2011, despois de darnos as a todas as que pasamos por alí cunha idea. A institución, co paso dos anos, foi arrincándolle espazos á mocidade, espazos á igualdade, o movemento asociativo da cidade das Burgas, o encontro interxeracional, o teatro no que collíamos todas e todos e para todas e todos. Quizáis o teatro inclusivo, inclusión. Inclusión, aquel concepto que me sonaba tan moderno no 2005 cando estudiaba Educación Social. Inclusión, segundo a Real Academia Galega, acción ou efecto de incluir. Facer que algo ou alguén pase a formar parte ou sexa membro de algo. Por que está fora? Por que non pertence? Por que temos que facer nós que pase a formar parte? E quen fai que pase a formar parte? As persoas privilexiadas, que xa somos membros. Existe unha consideración xeral da cidadanía como consumidora da cultura dunha maneira pasiva. E se as implicamos activamente na creación? Xa o dixeron Marta e Xavier, dende a base facemos o futuro. En que medida, aquí, como dixo Imo ao comezo do Congreso, os cuestionamentos levannos as respostas. Por iso eu lanzo moitas cuestións e despois no debate profundizaremos. En que medida as institucións favorecen espazos de xestión participativa, onde as súas socias non teñan só acceso, senón dereito á creación cultural, participantes proactivas na vida cultural en igualdade, é dicir, a democracia cultural. O Estatuto de Autonomía de Galicia, no seu artigo 4.2 da Lei do 6 de abril de 1981, dinos: correspóndelles os poderes públicos de Galicia promover as condicións para que a liberdade e a igualdade do individuo e dos grupos en que se integran sexan reais e efectivas, remover os atrancos que impidan ou dificulten a súa plenitude e facilitar a participación de todos os galegos na vida política, económica, cultural e social. En fin, que tipo de prácticas escénicas se levan a cabo dende o ámbito público que favorezan esa convivencia coa diversidade? Porque son moitas as mostras dentro do ámbito privado, os talleres, as compañías, as intervencións, a diversidade como oportunidade para replicar o mundo no que vivimos, o mundo real, o das rúas, o mundo... sabemos que a ficción construe un imaginario moi potente, se ese imaginario constantemente replica cánones inalcanzables, o noso ideal é unha utopía. A cultura da diversidade favorece a innovación, a creatividade, o desenvolvemento e información e coñecemento mutuo. O capital cultural contribúe ao capital social. Outra pregunta que me fago é: reducimos os espazos teatrais públicos a un espazo de exhibición ás fines de semana? Sabemos que en moitas ocasións non é así, e casi sempre ou casi nunca responden a vontades políticas, senón a de programadoras e xestores culturais con filosofía, que habitan espazos de resistencia. Outra pregunta que me fago é: en que grau aumentaría a diversidade no teatro se puxeramos valor á educación teatral no ámbito formal?
por que o novo proxecto de lei educativa LOMLOE, a lei CELA, sigue ninguneando as ensinanzas artísticas, nun momento onde o 80% da información que recibimos é a través de imaxes, o poder das imaxes. O poder que teñen as persoas que desenvolven unha actitude crítica ante a elas e van máis alá da interpretación visual. Como di Tomás Zarza, catedrático en Educación Artística, temos que ensinar a crear para que aprendan a mirar. Porque moitas veces onde nos venden solidariedade hai síndrome del blanco salvador. Onde nos venden romanticismo hai unha agresión sexual. Por outra banda, pódense, dende o meu punto de vista, establecer moitas taxonomías de teatro inclusivo, xa que se amosa en formatos moi variados e ten un preponderante factor contextual, como pode ser os ámbitos da mediación, da intervención, da educación teatral, da creación colectiva, da creación profesional e amadora dunha maneira non enfrontada. Mais atopei elementos que cumpren, que comparten estes formatos en función dos seus obxectivos. 5. A miña proposta son 5, pero evidentemente o coñecemento non se acaba nunca e hai moitísimos máis. Por unha parte, o teatro inclusivo achega ferramentas de comunicación para as persoas que non teñen mecanismos ou que forman parte oprimida da sociedade. O teatro como feito comunicativo, ampliando as formas de comunicación e de expresión, ampliamos tamén as oportunidades. O teatro inclusivo visibiliza a diversidade da sociedade. O teatro inclusivo conciencia as persoas privilexiadas na realidade de outras, na realidade desigual de outras tamén. O teatro inclusivo asume como protagonistas a todas aquelas cidadás e temáticas sen deixar a marxe, converténdose na ficción que pode replicar o mundo real. O teatro inclusivo deconstrúe roles heteronormativos e hexemónicos fondamente arraigados. Non sei cal é a solución, non establezo unha solución, mas penso que parte de debates, de congresos, entre colectivos e administracións, entre o sector público e o sector privado, a necesidade de practicar a democracia cultural, crear e conservar espazos de intervención social e cultural, considerar a evidente relevancia da educación teatral nos ámbitos formal e non formal. E tomo prestadas unhas palabras de Berna Myers para convidarvos a pensar nunha festa. A diversidade é que nos conviden a unha festa a todas. Inclusión é que non che apeteza marchar, ou que te saquen a bailar, incluso. Equidade é que se acorden de poñer a túa canción favorita. E pertenza é bailar como se ninguén te estivese mirando. O que ya poidamos próximamente é sen distancia física e dende a práctica da democracia cultural organizar a festa entre todas, a festa do teatro. Moitas grazas. Moitísimas grazas, Laura. Que prazer escoitarte. Ben, agora imos iniciar o debate. Tiña pensado organizalo, pero pareceme que vai ser mellor ir ao salvaxe e ao anarquía. Se tedes algo que falar, creo que falaron de moitos temas, imos ter moi pouco tempo para falar de todo isto, pero levantade a man e sentidevos libres de opinar, preguntar. Aí. Podes falar, pues fala. Vai empezando para a grabación, para que quede constancia. Non, sí, xa. Bueno, pois eu, falades de moitos temas, falades de actuacións. Eu creo que tamén é importante a falta de salas de ensaio, porque non se tes que actuar, tes que ensaiar en algún momento. E a falta de salas de ensaio para grupos profesionais e para grupos de teatro amador, incluso para grupos de teatro amador é moito máis difícil que para grupos de teatro profesionais. Para grupos de teatro amador que non están suscritos a ningún CSC, ni a ningún... é moi difícil. E despois, o tema da inclusión é moi interesante,
parece moi interesante a túa disquisición. Falar de... Poño dúas ideas. Bueno, a miña experiencia persoal, eu pertenzo a un grupo de teatro aquí en Santiago. É moi interesante o diálogo entre, porque o meu grupo de teatro pois é unha señora de 70 anos, dúas rapazas de 20 anos, eu, outras chicas e tal. É moi interesante o diálogo que se realiza entre os diversos actores. E aprendes moito. Espero que elas aprendan de mí tamén. Despois, na inclusión, vou a poñerte unha idea, un consello. Hai un grupo de teatro en Vigo que se chama Lonegrín Teatro, o Longegrín Teatro, que fai teatro cego. Que fai un... Coñezo porque teño dúas alumnas da escola que están no grupo, ademais. Ah, vale, vale. Sí, pero moitas gracias pola aportación. Sí, que fan teatro cego. Ten unha obra que se chama Coa mirada das súas mans. Eu vina en Portugal, en Viana do Castelo, e parece moi increíble. É moi interesante, unha obra que recomendo a todo o público de aquí, recomendo esa obra. E pouco máis. Moitísimas grazas pola túa aportación. Alguén máis? Non sexades tímidas, non sexades tímidos. Temos unha hora e non imos sair de aquí hasta as 2, así que... Eu se queres, por comentar un pouco o tema das salas de ensayo, sí que, vamos, de que ten toda a razón. Non entendín ben cando dicías políticamente se facían as programacións ou que os programadores... Que non había vontade política. Vale, entendera o revés. No, que era vontade Claro, que era vontade das programadoras. Precisamente por iso, o sea, é complicado convencer a un político de que hai que programar teatro, moi complicado, e intentar facer cada vez máis programación e máis cousas diferentes, tal. Imagínate intentar convencelo de que hai que ceder para ensayar, porque polo menos o teatro, polo menos sae na prensa, unha función, enchemos, pero os ensaios non se ven, non saen ao público, non dan votos, se cadra dan os 4 votos dos que ensayan. Entón é moi complicado. Por exemplo, intento que todos os semestres, todas as compañías de Vigo que queiran estrear, que teñan aí a disponibilidade do Concello de Vigo para estrear os seus espectáculos, pero logo se atopan con que non poden ensaiar no Concello de Vigo, porque o auditorio non está disponible, porque hai que pagar a xente porque está externalizado o servicio dos técnicos, entón hai que pagar a eses técnicos cada vez que hai que abrir unha porta, que os servicios de prevención de riscos ademais nos exixen que estean 3 persoas cada vez que se abren as portas, entón poden estrear pero non poden ensaiar. Sí. Entón, ao final, teñen que pagar a outra sala moitas veces para poder estrear no Auditorio Municipal de Vigo, teñen que pagar na Sala Ártica para poder ensaiar ou en outro sitio. Así que, sí, totalmente de acordo. Sí, de todos os xeitos, eu concordo tamén. De aí saen varios temas, realmente, porque cabe tamén diferenciar esa necesidade no que é o teatro amador e o teatro profesional e como o uso que temos que dar nun e outro, non? Penso que no teatro amador é onde as institucións precisamente máis deberán implicarse en facilitar eses espazos. No teatro profesional, a fin de contas, teñen que buscar a esas empresas os seus espazos de traballo, pero tamén é certo que as institucións moitas veces non ceden porque se lles xeneran gastos e ás veces creo que se esquecen simplemente de que cabe a posibilidade de artellar mecanismos para que eses gastos se cubran. É dicir, a mellor unha compañía profesional ou non pode acceder a unha axuda ou a algún mecanismo para pagar ese gasto a un precio de custo e non ter que entrar no mercado do lugar dun espazo, a unha inmobiliaria, por exemplo. Se, por exemplo, ti pagas por unha sala para ensayar, estás facendo unha inversión, porque, en teoría, ese diñeiro que ti pos, pois será retribuído
a ti, pois porque te pagan pola actuación e tal. Sin embargo, no Teatro Amador non. No Teatro Pero Amador, precisamente, por iso decía, se nós pagamos unha sala, o diñeiro non vai vir para nós. claro, Vai vir por iso para- precisamente decía que precisamente é no Teatro Amador onde máis deben incidir para ceder espazos públicos e de cara ao teatro profesional ao mellor si deixalos a un prezo de custo ou asequibles, pero sí, efectivamente, creo que hai moitísimos espazos nas vilas e nas cidades totalmente desaproveitados e un exemplo moi bo que puña ela sobre A Casa da a Xuventude Casa de da Ourense. Xuventude de Ourense son cousas que ás veces non hai máis que abrir a porta para que as cousas florezan. E aquelo florecía porque había xente dentro que a movía e necesitaban nada máis que un espazo. Entón, sí, é importante. É moi E importante. recursos. Sí, bueno, Sí. pero que ao final unha cousa vai tirando da outra, pero o gromo está aí, non? No espazo. Estás falando dunha cousa moi interesante, a externalización. No Auditorio de Vigo necesita que haxa 3 persoas para... Hai auditorios que coñecemos todos e todas, ou se non coñeceremos no futuro, coñeceredes no futuro, no que te dan a chave e tú entras e búscate la vida. Pareceme un tema interesante, non sei que opinades, que... Estaría moi ben que houvese aquí alguén de Agadic para Sí, escutar. ven un pouco sobre como empezaba eu, non? O sea, é tan diverso, hai tantas casuísticas en Galicia, bueno, en todas partes, non? Pero en Galicia, sobre todo, polo tema ese das parroquias, dos enclaves, dos núcleos de población pequenos, e o que ti dis, pois hai sitios que te dan a chave e tes que entrar ti e ao mellor vai o conxerxe o sábado a abrir a porta ou incluso o programador. E outros sitios que ao mellor pois, temos a sorte de ter máis cartos que podemos sacar a concurso e que xa unha empresa facendo un traballo un pouco máis profesional. Sí que é complicado facer eses traballos con persoal propio, porque quero decir, non é fácil, non é un horario de 8 a 3 de luns a vernes que poden entender os departamentos de recursos humanos dos concellos, non? Entón, explicarlle a alguén que o horario desta persoa é pois a fin de semana ou o domingo ou o luns porque ten que facer labores de mantemento no teatro. É complicado, pero é que son tan diferentes, tan super distintas as realidades de cada un, pero como tema creo que vai haber unha mesa onde se vai falar dos perfis dos programadores, que creo que está Carlos de Carral. O mesmo, hai sitios que teñen altos directivos facendo de programadores con soldos de máis de 4.000 euros e hai outros compañeiros que están facendo o mesmo traballo con soldos que non chegan aos 900, no que ademais de facer a programación, os sábados venden as entradas, barren o escenario. Entón, E no verán abren a piscina. efectivamente, sí. Sí, a externalización en Ourense é un caso tamén fragante que unha escola municipal de artes escénicas en Ourense e está externalizado tamén o servizo de técnico, entonces o servizo técnico que o leva unha non sei como se chama este Un aute. Como? Un aute ou algo así. é un como que levan nestes equipos pequenos de orquesta itinerantes. Disco móvil, perdón. Disco móvil, pois leva unha disco móvil que algunha vez ves o foquerío con celo fan aí atado e claro que non se poida usar ese escenario, eses recursos que hai ali por culpa de que a disco móvil pois non ten o día ocupado ou iso, por exemplo, os técnicos da Consellería de Cultura fan unha labor fantástica e sí que traballan en concertos, nos temos na organización do Entroido e logo compensan esas horas con outras, durante a semana e non pasa nada. Hai maneiras de facelo, Sí, pero claro que necesita vontade, claro. Sí. Aquí falamos de moitas cousas moi interesantes, eu creo, deste tema. Hola, unha pregunta para Xavier. Son Artur Trillo, de Talía Teatro. Non crees, Xavier, bueno, ainda que temos falado así moitas veces polo miúdo,
de que todo o traballo que deu o convenio de teatro como ferramenta para, de alguma maneira, darlle unha regularización á actividade profesional de Teatro de Galicia, que penso que é unha ferramenta moi boa, quedou ou queda o camiño a medio facer porque non acaba por funcionar aquí a mesa paritaria. É como fixéramos o 90% do camiño, o 95% do camiño, e que sempre nos quede ese punto como sector para acabar de poñerlle a guinda no pastel, non? E esa non utilización ou non posta en marcha desa mesa paritaria que cumpre co seu labor fai, de alguma maneira, que todo o anterior, non digo que non vale para nada, que sí que vale, pero sí non acaba de cumprir esa función. Non podo estar máis de acordo. De feito, está publicado na ponencia, creo que comentei agora. Me parece fundamental que se reactive a mesa paritaria e que se respete, porque o que decía antes, esta profesión prácticamente non hai ninguna compañía que saiba ten un comité de empresa, porque polas características do número de xente e demais, non hai comités de empresa que poidan velar por que se cumplan os convenios, que se cumplan as condicións de traballo, seguridade laboral, etc. Entón, o único recurso que queda é, efectivamente, a mesa paritaria. Se a mesa paritaria esmorece, o traballador queda absolutamente desprotegido. Estou completamente de acordo. Por iso tamén animaba a esa relación, que se recuperara esa relación. Eu agora mesmo non estou son membro da Asociación de Actores como socio, pero non estou na directiva, e por iso animaba a Asociación de Actores, os que están na directiva, a retomar as relacións coa Asociación de Compañías e, a súa vez, coa Algadic, para que iso se reconstrúa e basicamente se lle dé a permanencia e vixencia. Hai un problema tamén moi serio e é a seriedade co que a Administración está disposta a tomar isto. A Agadic pasouse a mesa paritaria polo arco do triunfo varias veces. Varias veces. A mesa paritaria en máis dunha ocasión lle dixo vostede non pode facer isto. A Agadic decidiu facelo igual. Entón, que pasa? Aí a única opción que quedaba naquele momento era facer un conflicto colectivo, pero despois non houbo apoio para facelo. Temos un problema nesta sociedade nosa que se traduce e se reflicte na nosa profesión. Somos o país das leiras. Todo o que sae do meu ámbito importa un carallo. Perdonade, pero é así. Todo o que sae do meu circuliño, eso non é meu. E é un grave erro. Eu teño como lema unha frase de Quino, a máis ben traída porque faleceu hai pouco, que decía en boca de Mafalda, sen todos ningún somos nada. E é verdad. E hoxe máis que nunca co tema da COVID. Pero con eso non me cabe ninguna dúbida. Con respecto ás compañías e aos actores, se aí houbera unha unión forte, as administracións non eran quen de tumbar nada. Pero hai o pensamento errado por parte de uns e outros de que estamos en distintos bandos, e non. E máis, a administración debera pensar tamén que está no mesmo bando, porque se a administración escoita, fai caso e se deixa orientar no que nós sabemos que é o noso traballo, tamén lle vai resultar máis doado facer o seu. Porque o seu traballo, precisamente, significa facilitar o noso en moitos aspectos e que o noso medre. Eso a eles tamén lles vai dar recompensa. Entón, ás veces se trata simplemente de non querer mirar máis alá das nosas orelleiras. E no caso da mesa paritaria me parece fundamental. Hai que reactivala. A mesa paritaria ten que visar todos os contratos, que é unha das funcións das mesas paritarias, e aquí nunca se fixo, na máis que nunha época na que eu estaba na mesa paritaria, empeñeime, se fixo
vimos os contratos do CDG e se nos caeron alma aos pés, porque non se cumprían, en 50 puntos non se cumprían o convenio. E chegaron despois a seguinte mesa paritaria con casi todo remodelado, pero cunha baixada do 5% nos salarios. Dice, non, porque non podes. Non, pero que se fixo para todo o personal laboral. Sí, pero que isto non é personal laboral normal, o centro dramático. Non podes tratarlo igual, e de feito, xa vos digo, na análise que fixen e que contrastei legalmente, o personal artístico do IGAEM, isto de cando se fixo o IGAEM, que despois o Agadic herdou por lei todas as obrigas do IGAEM, quedaba excluído, o personal artístico quedaba excluído do personal laboral. E, sin embargo, le van argumentando nos anos que non, que ten que ser tratado como personal laboral. Pois non, isto non é certo. Creo que a mellor vai sendo hora de que poñamos un zapatazo na mesa e digamos que hasta aquí. Pero, bueno, para iso temos que estar xuntos. Compañías, actores e actrices. Por iso que a mesa paritaria sí hai que rehabilitar e é un bo símbolo de que é necesaria esa unión. Por alusións, desculpade, tes toda a razón, e, bueno, dou unha primicia. O 14 de outubro está convocada a seguinte mesa reunión da mesa paritaria para falar de moitos temas. A relación da Asociación de Actores e Actrices de Galicia con a escena galega está últimamente un pouco tensa, pero existe. Créeme, existe, creo que como directiva Non digo que non exista, digo nunca traballamos tanto como nesta época e digo que hai que limar todas as diferenzas. Toda a razón, non me estou justificando para nada. Xulio quería falar, non? Boas, soy Julio de M2. Cuando faláis del convenio, que es algo que se lleva aquí, en Euskadi, en Madrid, en Valencia, luchando durante muchos años. Y escuchándoos, yo creo que a la hora de sentarse en la mesa habría que tener en cuenta que yo soy actor, no me refiero a mí, a los componentes de esa mesa, soy actor o actriz y a la vez soy empresario o empresaria. Eso es un conflicto muy difícil de solucionar. ¿Cómo voy a estar yo en un sindicato si soy empresa? Empecemos por ahí. Y luego, yo creo que es más fácil llegar a acuerdos entre compañías o empresas productoras de artes escénicas y actores y actrices, es mucho más fácil porque somos compañeros, porque estamos todos, en teoría, por lo mismo, con esa diferencia de decir, ahora soy actor o actriz contratado y ahora soy empresa que tengo que contratar. Se entiende bien las dos partes, o se debería de entender en qué momento estamos y qué es cada uno y cada una en esa mesa. ¿Y por qué no pasa lo mismo con el Agadic? ¿Y por qué no pasa lo mismo con el CDG, que se la pasa por ahí y no pasa nada? Es que nos estamos enfrentando entre nos y los otros se parten la caja sentados en el despacho, bajan un 5% y no pasa nada. Completamente de acuerdo. Y estoy hablando de artes escénicas. Yo no entiendo mucho de audiovisual, pero ese es otro mundo que, madre mía. Pero en lo que respecta a las artes escénicas, que es por lo que estamos aquí, yo creo que es complicado, y digo que en todas partes, no solo en Galicia, llegar a acuerdos cuando en teoría estamos todos en el mismo barco y yo no veo que nadie haya soltado ningún remo y que todos estamos remando. Ahora, a veces será a destiempo, a veces alguien se dormirá, pero primero, como trabajador o trabajadora, hay que tener un convenio sí o sí. ¿Cuántos años? Yo en los años que llevo aquí voy escuchando lo del convenio. Aí creo que tes un erro. Vamos a ver. O convenio está asinado desde 2009. Eu, por sorte ou por desgracia, participei en todas e cada unha das xuntanzas de negociación do convenio. E teño que dicir que as xuntanzas de negociación do convenio empezaron no ano 1999
e se rematou esa negociación no ano 2009. Aseguro-vos que foi un traballo inxente. E cando digo que se negociou cada coma, non é broma. Negociouse cada coma. E teño que dicir que se ven o noso traballo desde a parte social, é dicir, os sindicatos e a asociación de actores, foi enorme. Por ese mesmo razonamento que ti dis de que as compañías ao mesmo tempo son actores e actrices, o traballo das compañías foi alucinante, porque eles foron quen de superar esa duplicidade e foron quen, sí, de negociar con nós, negociouse e asinouse no 2009 o convenio de Teatro de Galicia. Está asinado. En Euskadi non. En Euskadi hai un acordo, pero non está asinado ningún convenio. Aquí sí. Aquí hai un convenio que é lei. En Madrid hai outro, en Valencia hai outro e en Cataluña hai outro. E non hai máis no resto do Estado. Non hai máis. Pero de aquí sí. E é vixente. E polo que eu levo falado con a Asociación de Compañías e tamén a Asociación de Actores e mesmo co Agadic, a todos lles parece que está plenamente vixente. Ahora ben, cando digo que temos que sentarnos e seguir falando constantemente é porque eu reivindico que hai que ir remodelando ese convenio en función da realidade. Por exemplo, os prezos dos bolos son agora mesmo ridículos no convenio, hasta as propias compañías din isto había que subilo porque son empresa, pero recoñecen que esos prezos están por debaixo da realidade. Por que che digo que sí temos un convenio, porque me parecía que non tiñas claro, está asinado, hai un convenio asinado que se cumple mayoritariamente, con gran esforzo. Hace 11 años, ¿no? Sí, fai 11 anos que está asinado e que se cumple, Bueno. Mayoritariamente se cumple, sí. Hai excepcións. Mayoritariamente se... A ver, é posible que haxe excepcións, desde logo, pero mayoritariamente, polo que eu detecto entre compañeiros e polo que eu levo falado con empresas, mayoritariamente se cumple. Bueno, Artur me di que non. Sobre todo, incido moito no do convenio, porque realmente, dicía antes que era un mecanismo necesario para regular a actividade profesional galega, e é porque realmente, nesta situación de non funcionamento de mesa paritaria, o que está pasando é que hai estamos nun río revolto onde hai uns pescadores que están ganando. E refírome a precisamente esa xente que ti dicías que as cifras estaban moi baixas, os de bolo, pero hai xente que están pagando por debaixo desa cifra, aínda que ti che pareza que está baixa, pero hai xente que fai. E iso que produce é un minifundismo enorme, sobre todo por unha serie de actividades de pequenos espectáculos que o que se faz, bueno, pois non vou a dar cifras, pero realmente hai xente que cobra menos de 100 euros por bolo, non? E non é só a cifra económica do que van cobrar, senón que non se cumpre o convenio nalgo tan elemental que a relación se establece por contrato mercantil e non por contrato laboral. Eso non pode estar... Pois, sí. Por eso digo eu que a mesa paritaria tiña que funcionar. Cando diste, Xavier, ou podo dicir eu o contrario, que se cumpre en gran medida o convenio, eu penso que é un acto de fe. Ben, eu digo despois de consultar as partes. Claro, pero non hai datos, porque realmente nos deixamos como empresa de mandar os contratos á mesa porque nos enteramos que non mandaba ninguén. Entón, facías un poquinho tonto, non? Si, non, é moi grave. Entón, o que quero dicir é que eu incido no aspecto do convenio, porque realmente a mesa chamase Retos Actuais, e eu penso que sí que sería moi positivo que nos fixéramos unha radiografía a nós como funcionamento. E eu penso que o convenio sí que axuda a establecer esa radiografía. Porque hai moita relación contractual, non digo en cifras, pero sí... A ver, eu antes do convenio tiña personal que era autónomo. Firmouse o convenio e pasou a ser contrato laboral.
Claro, pero eu tamén non sei facer contrato mercantil e me aforro un mogollón de pasta. Entonces, mentras hai unhas empresas que funcionan de unha maneira porque realmente pasan de puntillas, porque, bueno, ninguén me vixía, inspección non existe, e, bueno, eso que fai é generar unha situación de, bueno, aquí ninguén se vai dar conta. Sí, estou completamente de acordo. Precisamente, a reactivación da mesa paritaria apunta nese sentido, pero que, ademais, deberan artellarse algún mecanismo, probablemente a través da AGADIC, según a cual non puderas acceder a unha axuda se non tiveras presentado todos os contratos á mesa paritaria e estiveran correctamente visados pola mesma. Por iso digo que é fundamental retomar esa relación, asentala e ordenala, porque estou completamente de acordo. Se producen agravios comparativos inaceptables, porque aparte do que esa situación da contratación laboral, si efectivamente, como diste, que hai xente que está pagando eses salarios, pois, bueno, claro, inaceptable. E por iso que é fundamental conseguir reactivar a mesa paritaria e que a AGADIC se implique na axuda ao control do cumprimento do convenio. Pero se son eles os que non incumplen, temos un problema. Temos un problema grave. Entón, por outra banda, a Inspección de Traballo non pode actuar senón é mediante denuncia. Bueno, é relativo. A Inspección de Traballo podería actuar de oficio, pero non o fai. Nin teñen intención de facelo e xa me explicaron no seu día que non o iban facer. Que daba igual como nos puxéramos isto, a Inspección de Traballo non o iba a facer. Ben, entón temos que artellar mecanismos. Eu creo que os mecanismos que se poden artellar son de control. Como se poden impulsar os mecanismos de control? Exixíndolle á Administración que os artelle. Non está pola labor, ni moitísimo menos, todo o contrario. Eu como administración, bueno, como programadora, podo dicir que a mí me chegan correos con ofertas de cachés que están por debaixo do convenio. Claro. Eu o vexo, inmediatamente, aparte, yo digo a compañía, o sea, ti non podes pagar isto porque xa Seguridade Social, dar de alta, pagar, a min as contas non me No, saen. pero de todas maneiras, eu estou convencido de que se a Asociación de Actores e a Asociación de Compañías xuntas, por iso sempre fago fincapé na importancia de unirse, xuntas, instan a AGADIC a que impoña un mecanismo de control, a AGADIC entraría nese. Eso era outra das cousas que quería Eu creo que a comentarte. AGADIC sí O entraría ano niso. pasado, eu tiven... É magoa que non este aquí, pero... Tiven un caso, sí, tiven un caso en concreto dun artista que viu contratado para Vigo Cultura e que na mesa de técnica de luz e son estaba unha señora maior, xubilada, que era súa nai, nin estaba dada de alta ni nada. Comuniquei esta situación a GADIC, a Escena Galega, mandei un correo a todos os programadores que tiñan contratados a este artista e non pasou nada. E a GADIC me dixeron que estivera calada. O sea que, por eso os digo, a vos sitio ides a exixir que... No, por eso Sí. que nun caso en concreto eu estou seguro de que a GADIC non vai facer nada. Completamente claro. seguro. Por eso falo de que se solicita, se insta desde as dúas asociacións profesionais que hai, que son dúas as que hai, e mesmo desde a propia academia, a que se establezan mecanismos de control, dirán, bueno, se o pedides vos, Sí, pues posiblemente aí sí. Que pasa? Que despois, claro, eso obriga de alguma maneira que eles tamén cumpran. Non están tan lonxe de cumprilo. Hai que convencelos de que poden facelo. É dicir, aí, por iso temos que pelexar xuntos, senón vamos estar dando sen por ánimo de detrás. autoxustificarme, porque as vosas críticas son totalmente legítimas e concordo. Isto xa se falou con a GADIC. De feito, este tema presentáchelo tú nunha asamblea da Asociación de Actores e Actrices hai varios anos, porque a GADIC subvencionou espectáculos que no seu orzamento non cumplían directamente o convenio colectivo. Sí, de feito, E falouse con eles, pero sí, como quen fala con esta parede. non é exactamente así, porque de feito, cando, non sei se te refires exactamente ao mesmo momento, no que eu estaba tamén na directiva, e se falou con eles deste tema,
eu estaba elaborando, xunto con un membro da Asociación de Compañías, cando eu estaba na directiva da Asociación de Actores, un proxecto que era un marchamo, un selo que só podían dar a Agadic en colaboración coas dúas asociacións. A cada espectáculo que obtivese ese selo estaba garantizando que cumplía o convenio e os programadores saberían que estaban contratando un espectáculo profesional. Eu non teño nada co teatro amador, ningún problema, pero é outro circuito. Claro, E son outros- que non ten e nada son que ver outros- o teatro amador con non cumplir os convenios das compañías profesionais. Claro, pero que entonces non lle podemos chamar profesional. Claro. Se ti non estás pagando como profesionais os traballadores dos espectáculos, eso é teatro amador. E ten outro circuito, que me parece moi importante ademais, pero é outro, e son outros orzamentos. Por lo tanto, eu retomaría eso, insto a Asociación de Actores e a Asociación de Compañías a que o fagan, retomar o selo, o marchamo de teatro profesional de Galicia. Porque eso daría conta de que se están cumplindo todas as legalidades. E, de feito, ese selo pasaría por la mesa paritaria e tamén, no proxecto que eu empecé a elaborar, pasaría polas dúas asociacións e pola Agadic. Todos os contratos. Previa asinatura de, bueno, se xa necesario na lei de protección de datos e demais. Bueno, se hai, no, pero si se autoriza non hai un problema. Quer dicir, ti tes que autorizalo. Xa está. Cando asinas o contrato, autorizas ese uso para esas dúas asociacións e xa non tes ese problema. Quer dicir, é viable. É viable, ademais estudiáramos, é viable. O que pasa é que hai que facelo. Non se fadou, que ten que marchar. Eu non estou segura de se vou abrir un melón aquí ou non, pero o respecto ao que acabas de decir, penso que cando exiximos a Agadic mecanismos de control, sempre xoga a contra. É dicir, falamos dos contratos públicos, falamos dos contratos do sector público no CDG. E de repente a Asociación de Actores, con toda a boa intención do mundo, dice, ui, isto non nos favorece o contrato do sector público, pero que se volven máis papistas que el Papa, introducen criterios obxectivos que vai totalmente en contra, que o que queremos é que se derrumbe a lei de función pública para a contratación de actores do CDG. No, eso xa está así. Na lei, o que intentaba aclarar antes, o que pasa é que nos estiveron vendendo unha moto durante moitos anos que non é certa. Na lei está explicitado que os artistas contratados polo IGAEM, cando isto está nos estatutos do IGAEM, e despois a Agadic hereda por lei todos os vínculos laborais do IGAEM, o personal artístico queda expresamente excluído, o cual xa non está aí. Nos contan que está, pero non é certo. Claro, non pero é certo, é o que siguen non é certo. utilizando. Sí, pero non é verdade. Entonces, Entendo. hai que falta pois presentar un informe Falar con Agadic é fascinante porque legal. sempre teñen a figura da xurídica ou xurídico Sí. e que é como eso, golpearse contra unha parede porque No. eles mesmos despois de iniciar todo este proceso pero tamén é culpa nosa. Tamén é culpa nosa, porque eu, cando fixen esta ponencia, collí un prestixioso abogado compostelano, plantexei o problema e me dice que non só é como eu digo, sino que ademais están actuando de un xeito ilegal. Entón eu instei a presidenta da Asociación de Actores a pedirlle a este xurídico un informe. E estamos esperando. Quer decir, temos responsabilidade. Porque no seu día tamén falei con o señor Sutil que me propuxo que lle presentáramos un informe legal. E foi cando, despois de que me propuxeran eso, fun falar coa presidenta da Asociación de Actores. E estamos esperando. Por iso digo, temos parte de responsabilidade, temos que facer autocrítica tamén, porque ás veces nos dan por todos os lados e tamén é porque nos deixamos dar. E sobre todo porque estamos cada un ao noso. Eu insisto moito niso, porque é así. Estamos cada un ao noso. Moitas veces, se a idea non parte de un, é mala. Para que nos gusten as ideas, teñen que ser as nosas.
ou como as nosas. Senón xa non nos gusta. Ás veces nin paramos a pensar 5 minutos se esa idea ten un pase. Non, como non é nosa. E por iso mesmo estamos na situación que estamos. Por lo tanto, temos argumentos legais de sobra para que non se produzan as contratacións no CDG como se están producindo. Hainos, están aí. Están nas leis que eles mesmos fixeron. Por lo tanto, aí non temos ese problema. Mecanismos de control a Agadic hai que pedirlos porque as persoas que están no Agadic hoxe están e mañán non, pero a Agadic vai seguir. E nós temos que seguir relacionándonos coas institucións. A mellor mañán non está ela no Concello de Ourense, pero a institución, perdón, de Vigo, pero a institución vai seguir aí e vamos relacionarnos coa institución. Entón, os mecanismos de relación coas institucións teñen que ser fluidos e teñen que ser claros e non dar pé a interpretacións extrañas. Por suposto, eu expliquei un pouco mal, pero entendo que ás veces no que dis que estou totalmente de acordo de que busquemos a unión, de que somos un sector que temos moitas máis cousas que nos unen que nos separa. Eu mesma fun actriz e produtora, actriz e empresaria e podo entender os dous puntos de vista e creo que non sei se pedindo, o primeiro que temos que pedir son mecanismos de control e non pensar en as regras de xogo. E se todos temos as mesmas, e se a todos nos interesan seguir con estas mesmas regras de xogo. Cristina antes puxo o exemplo de Quebec, Roberto Pascual hai pouco presentoume o concepto de terceiro sector e falan un pouco do mesmo, deste sistema que protexe e que permite traballar as empresas, as profesionais, con todas as facilidades que teñen as asociacións sen ánimo de lucro, porque en realidade están creando un patrimonio cultural inmaterial e que, bueno, hai moito tipo de empresas e hai algunhas que chegan a esa categoría de industria, pero outras moitas non. Outras moitas non teñen eses beneficios. Entón, non sei se me explico, tamén falamos antes da autoexplotación. Cales son as reglas de xogo? Interesan-nos seguir con estas mesmas reglas de xogo e demandar máis control para respetalas? Ou interesan-nos cambiar un pouco as regras? Creo que son dúas cousas diferentes. É dicir, a mí me parecía moi interesante o exemplo que puña Cristina do Quebec. Isto que falabas con Roberto non o coñecía, pero a mí iso me parece que son iniciativas moi interesantes a ter moi en conta de cara a cambiar as cousas. Vale. Pero que non podemos admitir previamente é que non se cumplan as normas actuais. Agora mesmo as reglas de xogo son estas. Bueno, pois se son estas, e me impose estas reglas de xogo, de entrada cúmpreas. Despois, se conseguimos consensuar outras reglas de xogo, perfecto, pero iso vai levar anos. Aquí creo que pon co 2030 no horizonte. Eu vou estar casi xubilado. Quero dicir, me parece moi ben do que este a 2030 no horizonte. E hai que cambiar moitas cousas. E o mellor, os cambios que apuntaba a Cristina son de cara a esa data. E non estaría mal, probablemente. Estaría probablemente moi ben. Pero de aquí a lá, que non nos sigan dando de bofetadas. Que cumpran as reglas de xogo. Que para iso están. E o que é peor, non só non as cumplen, senón que nos din que as cumplen. E nos intentan convencer de que as cumplen. Entonces, cuidado, creo que son dúas cousas diferentes. É como se decimos, vamos cambiar o límite de velocidade a 30 km por hora porque 50 son moitos na cidade. Bueno, primeiro vamos a facer conseguir que se cumpla que vai a 150 e despois pasamos a 30. Non podes pasar de 70 a 30 de golpe. Vamos paso a paso. Primeiro que cumpran a lei. Desculpade se me poño moi vehemente, pero é o meu carácter. Hola, bueno, yo tengo una pregunta que no tiene que ver con el tema jurídico, sobre todo porque yo vengo fundamentalmente en calidad de público, tanto aquí como a las representaciones. Yo veo y leo todo el teatro que me llega o que puedo. Yo estoy muy de acuerdo en que el teatro debería incluirse en la formación educativa
desde infantil, sobre todo para encontrar formas de expresar realidades que ya existen pero que no tienen esos espacios, sobre todo en el tema de la inclusión, personas racializadas, personas LGTB, con diversidad funcional, lo que sea. A mí me llama mucho la atención, no solo en el teatro, sino en otras formas de expresión creativa y literaria, que hay muchos proyectos y también en las programaciones muchas iniciativas para el público infantil, para crear un poco público, lo que comentabas y tal, pero yo veo que hay un vacío muy grande en el mantenimiento de ese público, en la parte de los adolescentes. A mí me parece que en general los adolescentes son como ese vertedero en el que va un poco el resto de las cosas, porque yo tengo formación como filóloga hispánica y la literatura, lo que se llama literatura juvenil, realmente es un poco eso, se le da muy poca importancia y en el caso del teatro, pues me parece que también. Entonces no sé si hay algún planteamiento por parte del Concello de Vigo o de concellos en general para ese mantenimiento. También lo digo porque en el caso de la inclusión es un momento en el que el rechazo hacia uno mismo, ahí se abre una brecha tremenda. Entonces a mí me parece que es un tema que hay que tratar, que hay que manejar, que hay que atreverse a tratarlo y que es un público potencial que luego se pierde porque parece que después también el interés por el teatro tiene que ser casi como autónomo, tienes que descubrirlo tú mismo. Entonces, no sé si hay alguna iniciativa por parte de los concellos o de lo que sea. Sí, é un público ao que é moi difícil enganchar. Nós temos programación familiar os domingos, pero que é familiar, que van os fillos cos seus pais da man ao teatro e que xeralmente hai unha edade media de 4 ou 5 anos. A partir de 7 ou 8 deixan de ir ao teatro. Van nas programacións escolares. É moi complicado. Nós estamos intentando facer cousiñas, pero nos costa moito. Por exemplo, dende o ano pasado temos un código de desconto online especificamente creado para adolescentes. Co código de desconto o teatro mola, os rapaces e rapazas entre os 13 e os 18 anos teñen un 50% de desconto na programación, un desconto moi importante. Ainda así nos costa moito chegar. Nos, por exemplo, tamén intentamos, antes a programación dos venres e dos sábados era público adulto, ¿no? En o programa ponía público adulto. E no dos domingos no familiar, case sempre facemos cousas a partir de 4 ou 5, porque se poñemos no programa a partir de 7 ou 8 xa non vai ninguén. Entón, agora estamos intentando tamén algún venres e algún sábado facer cousas en horario de público adulto, pero está recomendado a partir de 12, 13 anos. Pero ainda así é moi complicado. Primeiro porque xa non van con seus pais a facer cousas, a disfrutar do ocio en familia. Todos sabemos o complicado que é esa idade, que non queremos saber moitas veces nada dos pais e queremos estar a nosa bola, non? Entón, pois, é moi complicado chegar. A primeira vez que eu me sentín tiña xa unha edad. Aquí sodes todos moi novos, menos Xulio, Cristina e eu. Sodes todos moi novos, pero a primeira vez que eu me din conta de que xa tiña unha edad nesto do teatro foi cando o noso querido Tito Asorei me dixo que na súa adolescencia a súa obra preferida era As bodas de Fígaro, de Teatro do Noroeste. Eu era o protagonista nesa obra. E dixe, miña nai. Claro, que pasaba? Por que Tito Asorei, que hoxe é un gran director, a súa obra preferida na súa adolescencia era As bodas de Fígaro? Pois porque naquel momento, aparte de que se facían obras de todos os formatos, porque había unha política teatral, non digo que fose excelente, pero polo menos eran uns políticos que, como non tiñan nin idea do que era o oficio teatral, se deixaban guiar un pouco pola profesión. En aquel momento había espectáculos de todos os formatos, e non só iso, sino que, por exemplo, no caso de Teatro do Noroeste se facían unidades didácticas que chegaban ás escolas e aos institutos e se facían unidades didácticas ad hoc para cada idade e espectáculos ad hoc para cada idade. Eu representei Fígaro ante miles de chavales, representei Macbeth ante miles de chavales, presentei
Noite de Reis, moitos espectáculos de clásicos e outros de autores galegos ou de todo tipo, ante moitos rapaces que iban, despois de ter tratado o tema na aula, que é algo que encadena co que ti botas en falta, e despois de que se tivese traballado na aula, viñan a obra de teatro, e despois na aula volvían a tratar a obra de teatro. Isto é o que falta. Pero falta desde a educación. A clave está aí, que Non ten só, que existir non como só, materia porque a educación ten que abrir esa porta e esa posibilidade, pero desde a profesión temos que ter a posibilidade de facelo tamén. E agora mesmo isto non existe. Non existe esa posibilidade de plantexarlle ao Concello de Vigo, mira, vasme traer os institutos un cada semana. Cantos institutos hai en Vigo? 15. Pois facemos 15 días. Eu acórdome con Ernesto Chao, de protagonista, fixemos Galileo Galilei de Bertolt Brecht na aula, vos acordareis algún, na Casa de Cultura de Caixanova, que tiña unha aula de cultura en Santiago. Pasaron miles de rapaces para ver Galileo Galilei por ali. Tamén é verdad que se notaba moito o traballo que fixeran os profesores cando o fixeran e tamén se notaba cando non o fixeran. Pero, de entrada, aquelo xeneraba público, xeneraba un público que se mantiña no tempo. Ese corte do que ti falas, que estou completamente de acordo que se está producindo, ven de aí. E é algo que eu creo que temos que chamar a reflexión tamén de toda a profesión e de todas as institucións. Temos que retomar ese público, desde abaixo. Eu teño a mesma experiencia que Xavier, a túa Sorei pasoulle con el, a min pasoume con Tito, así que pasen 5 anos, en Sarabela, e despois fundamos unha compañía... Aí tamén estaba eu. Sí. E fundamos unha compañía e decidimos que o proceso iba a ser moito máis longo, que tivemos axuda tamén de Manuel Freire na programación do Auditorio de Ourense, que se comprometeu a acoller a institutos. Entonces, institutos como da Laboral de Ourense, con unha profesora de filosofía fantástica, facía un traballo previo con a guía didáctica, vían a representación, despois había un coloquio. E iso facía medrar ese sentimento de pertenza do que falo. Si eles se sinten conectados, se importa a súa opinión, fanse parte. Incluso despertan o seu interese por practicar teatro, porque é unha creación de públicos. Eu creo que está aí tamén a esencia. Eu non sei cantos anos hai que non participo nun coloquio posterior a unha obra. Antes se facía con certa frecuencia, facíamos as obras de teatro e despois, cando se facía para este tipo de público, quedábamos no teatro, os actores e actrices, e falábamos cos espectadores. Eso é que, efectivamente, lles fai sentir un vínculo e é moi enriquecedor. Eso está perdido. Fago a representación, saco o colegio, sen ningún tipo de intermedio. Claro, non. Entón os rapaces din, vale, leváronme, puxeronme unha cousa que é como unha película, pero que serían persoas reais. Un día sin clase. Un día sen clase, estiven aí sentado, genial. Claro. Se non lles involucramos, sobre todo os adolescentes, os nenos, podes xogar con outras cousas, pero cos adolescentes, se non lles involucramos, se non lles decimos, oes, que isto que estou facendo eu, podes facelo ti perfectamente. O sexa, que o teatro é algo, é unha das cousas que máis me gustan do teatro, non? Que o que fai unha persoa con certa preparación, claro, pode facelo outra completamente diferente, e dunha maneira completamente diferente. Se non lles dicimos eso, os rapaces non entran. Estou de acordo, pero o único matiz é que os adolescentes, sí, pero hai que empezar cos máis pequenos. Os máis pequenos dentro de nada son adolescentes tamén. E isto é un veleno, un bendito veleno que hai que inoculalo de pequenos.
é unha vacina contra a estupidez. Entón, canto antes se poña, mellor. Al teatro, ellos se van y ese público, el que se recupera, no se recupera hasta que son país y vuelven al teatro con los nenos, porque están dedicados porque yo recuerdo en mi época joven, cuando yo era actor, decía a mis amigos, pero ¿dónde estáis? Que no venís al teatro que se programa en mi pueblo. Decía, es que tú no tienes hijos, pero yo estoy cuidando hijos. Y ese público, desgraciadamente, está perdido y sacar hoy día a nenos y nenas o rapaces de los institutos, el profesorado no se arriesga. Entonces, tú le decías, no le decías a Marta que lo haga, pero le has preguntado, ¿cuántos institutos tienes? 15, tráemelos. Ese no es trabajo de ella. Y nadie te va a decir, sí, no, yo me encargo de traer, o está muy, y tiene cómplices en los centros, pero desgraciadamente llevamos años con ese público de 8 o 10 años hasta los 20 y tantos, 30, ahora ya un poquito más atrás quizás, que ese público está perdido. É certo, pero hai un matiz. Ese non é traballo dela, pero sí. É dicir, é traballo das administracións. Partindo da GADIC. Naquel momento, cando se facían aquilo, o IGAEM estaba totalmente implicado e os institutos chegabanlles as propostas desde o IGAEM e o Concello en cuestión. Chegabanlles propostas combinadas, ben elaboradas, en combinación entre a compañía ou as compañías que iban participar neste proxecto, o IGAEM e os concellos. Eso que se facía se pode volver a facer. Nada impide que se faga, salvo a COVID agora mesmo, pero fora diso nada impide que se faga. E ti decías, os profesores non se meten nesas. Depende. Hai moitos profesores que están desexando poder facer cousas diferentes e que a programación curricular e isto e outro non lles deixan. E as direccións dos seus centros. Pero, de pronto, as iniciativas que podemos ter desde nós ou desde as institucións fan cambiar as cousas. Pouco, pero van as facendo cambiar. En aquel momento se puido facer. Non vexo ningún problema para que se poida facer hoxe, salvo a COVID. O que si vexo son precisamente eso, as faltas de políticas adicadas á xuventude. Benitos agora non nos hai. Eu conocín a Benito hai moitos anos e sei como traballaba. E toda esa inquedanza que creou Benito en Ourense creáronse noutros sitios. E por que agora non temos Benitos? Habería que preguntarse por que non temos Benitos. E habería que preguntarse nos pobos. Eu son técnico de cultura do Concello de Foz, con unha población de 10.000 habitantes, e a min cae mal mos pés ver os xóvenes sentados nas aceras. E hai unha obra de teatro a esa mesma hora e siguen sentados nas aceras. Porque ni teñen casas de xuventude, e se as teñen, a eles non lles representan nada, con lo cual non van. E eu acércome e digo, nenos, temos unha obra de teatro, vamos para o teatro. Sí, bueno. E Foz, por exemplo, leva 30 anos programando teatro infantil. Donde van eses chicos con 20 e pico anos que estuveron indo ao teatro hasta que tiñan 12? Os obxectivos cumplímolos? Eu creo que non. Eu creo que non, porque é o que dice Xulio. Ao final, esa xente desapareceu durante un montón de anos, desaparece das salas, e creo que é unha falta de política gravísima, porque estamos xugando con xente sin formar e donde realmente debíamos implicar, a sociedade debía implicarse aí en traballar eso e non o estamos facendo. E desde o teatro, claro, sería fundamental. Eu, nos colexios, teñome posto á porta dos colexios, á porta do instituto, a entregar invitacións unha por unha. Durante tempo fixen, a entregar invitacións unha por unha. Claro, pero é un traballo voluntarista, ten que vir de dentro do colexio. 3 personas, porque tampouco había por parte dos profesores a axuda de pois tal obra vade que vale a pena, ou mañá vamos falar de tal obra que hai hoxe, ou hai un mundo ahora mismo que desde hai moitos anos, pois non sei, ao mellor
10 ou 15 anos que nos está prestando atención e que nos vai levar por mal camiño. Sí, completamente de acordo. Completamente de acordo, pero eu creo que iso, que son políticas que efectivamente, se as institucións non teñen a iniciativa de facela, eu creo que nós temos a obriga de instalos a que a fagan, francamente. Somos profesionais de todo isto, de distintos ámbitos, desde a programación, a actuación, dirección, empresarios. Eu creo que temos que instar as administracións a que tomen esas medidas tamén. Bueno, pois é a 1:59 minutos. Saleu Pero bueno, chovendo. ahora é a hora de comer. Quero decir que se alguén ten algo máis que comentar, que fale agora ou cale para sempre. Que como actor vayas o como compañía pues a las aulas, les hablas de la obra, les explicas un poco Sí, o problema y también es ganar Sí. a lo mejor público. Sí, o problema non é ese. O problema, eu non teño ningún problema en ir a un instituto no momento dado e promocionar unha obra que vaya... Non sei, eu creo que o traballo non é ese. Eu creo que o traballo é outro. Hai que facer un traballo curricular. É dicir, hai que facer un traballo que explique de unha forma académica que o que van ver. En que contexto? Quen o escribiu? Cando? Por qué? Contexto histórico. O teatro ten unha cousa moi boa coa educación e que é transversal. Podes tratar 50 materias de forma transversal. Bueno, Cristina podería darnos unha clase sobre a transversalidade do teatro na educación. E eu creo que se trata diso. Que de pouco vale que con a mellor vontade do mundo ela se poña na porta do instituto a repartir entradas ou que eu vai a presentar a miña obra de teatro. Non, é un traballo que se ten que facer en conxunto, ten que ser desde as administracións aos claustros e de aí aos alumnos. É unha cousa un pouco máis complexa, pero que se pode facer porque xa se fixo. Non estamos inventando nada. Se trata de retomar as cousas que funcionaron e que se deixaron de facer por cuestións políticas, orzamentarias e, sobre todo, de deixadez. Pois moitísimas grazas, Xavier, moitísimas grazas, Laura, moitísimas grazas, Marta, moitísimas grazas a todas e a todos por estar aquí. Agardo que fose interesante este ratiño que pasamos xuntos a seguir desfrutando, debatindo e discutindo neste Congreso do Teatro Galego.